Ben, continuando cos videotutoriais anteriores, imos ver agora en Calendar como crear eventos neste calendario que creamos para o noso módulo para tratamento informático de información. Como crear eventos, como editalos, como eliminalos. Isto, mira, antes como exemplo creei este evento de cita médico que aquí non pinta nada, así que o que vou facer vai a ser eliminalo. Para elo, pico nel e elimino. Así de fácil, eliminamos un evento. Recordade que temos varios calendarios creados, pero só vemos aquí os eventos daqueles que están activos. Bueno, neste momento veríamos os recordatorios, que non temos ningún, e os de tratamento informático da información. Se eu quero tamén ver os do meu calendario personal, os de Profe Alberto, pues marcaría. En este momento eu estaría vendo todos os eventos de todos os calendarios. Vou crear un novo evento. Teño os 3 calendarios activos. En que calendario estou creando este evento? Mirad, aparece aquí. Calendario Profe Alberto 06. Se quisera facelo en tratamento informático de información, pin, marcaría aquí. Vale, entón, a ver, vou poñer cita médico. Cita médico. Vale, de 1:30 a 2:30 do día 6. Vale, perfecto. Guardo. Este evento é deste calendario. Vedes que colle a cor deste calendario. Se eu desmarco isto, xa non estou vendo os eventos deste calendario. Cando marco, vexo os eventos deste calendario. Desmarco non os vexo. Cando eu me introduzca algún evento deste calendario de aquí, pois tamén me aparecerán en pantalla mentras este marcado. E se teño marcados os dous, me aparecerán os eventos de todos os calendarios. Bueno, para que quería este calendario? Para as clases de tratamento informático de información que se van a desenvolver entre as 6:20 ás 10:30 da noite. Entón, non me interesa toda esta franxa horaria de aquí. Entre 12 horas e as 4 da tarde ou as 5 da tarde non me interesa velos. Recordade que eso vamos a modificar na configuración. Configuración. E en Labs. Digo, habilitar. Habilito ocultar sección de mañán ou noite. Guardo. E agora isto, bueno, como isto xa o fixen antes, xa me aparece aí marcadiño, xa deshabilitado esa franxa horaria. Pero déixame volver á posición inicial. Isto en teoría aparecería así. Pin, aparecería así. Facemos clic aquí na primeira hora e agora en esta barriña arrastramos cara abaixo. Isto xa o vimos no vídeo da configuración. Vamos a ocultar ata as 4 da tarde. Vale, pois aí está. E na noite quero que se vexa todo ata as 12. Vale, xa está. De 4 a 12 da noite. Podo eliminar esa última, pero non. Así me queda ben. Ahora, o que vou facer vai a ser meter o horario de clases presenciais e clases a distancia. E entón, temos clase presencial de tratamento informático da información entre 19:20 e 21 horas do luns. Entón, veño aquí, o luns, e veño aí máis ou menos ás 19 horas. Pico aí e poño titoría presencial. Titoría presencial. Se vos tiverades un calendario para todos os módulos, en vez de solo para tratamento informático de información, poñería de titoría presencial, tratamento informático de información, para diferencialo do resto dos módulos, obviamente. Edito evento, porque para empezar teño que cambiar as horas. Van de 19:20 a 21. Vale? E agora, isto vai a ser todos os luns.
todos os luns. Así que lle digo repetir, para que xa me aparezcan todos os luns de todas as semanas. Repetir, que se me repita cada semana os luns. Si tiveramos outro día, os mércores a mesma hora, marcaríamos aí, pero non, eso os luns e atacando, pois ata que acabe o curso. E cando vai a acabar o curso? Pois en xaneiro, ata 1 de xaneiro, por exemplo. Listo. Bueno, e que nos quedaría? Pouco máis. Podemos poñer unha descripción aquí a maiores. Aula informática. Son datos que non son obligatorios, con isto se nos chegaría con título do evento, pero isto dá un pouco de máis información. Aula informática 3. Bueno, non sei se vamos a dar a clase en aula informática 3, 1, 2 ou 4, pero bueno, da igual. Lugar de ubicación Pontevedra, non ten moito sentido. E o tema dos invitados, que xa o veremos máis adiante. Con isto guardaríamos o evento e xa nos aparece aquí, vedes? Pero ademais, como lle dixemos que se repetise este evento todas as semanas, mirad, todas as semanas durante 9 meses vamos a ter o luns, todos os luns, a tutoría presencial a esa hora. Bueno, volvo atrás. Ahora temos que meter as tutorías a distancia, que son o martes a 6 menos 20. Bueno, pois vamos a dar o martes, pois por aquí, tutoría a distancia. Editamos evento de 17:40 a 19:20. Vale. E agora o mismo que fixemos antes. Bueno, aquí podíamos poñer outra vez a aula informática 3 e repetir ata cantas semanas. Pois 40 semanas, 30 semanas é o máximo que me permite isto meter. Isto se me vai a repetir 30 semanas. Ou millor o que fixemos antes, que foi poñer que finaliza o 1 de xuño de 2019. E aquí o das semanas, pois o deixamos como estaba. E listo. Vale, guardar. E así, pois coa outra tutoría a distancia, que nos queda o mércores e o venres. Temos outras tutorías a distancia. Se introducen da mesma maneira. Ahora, eu vos comunico que hai que realizar unha tarefa neste módulo. Tedes que presentar un traballo e o plazo para presentalo está entre o 10 e o 20 de outubro, por exemplo. Bueno, pois eso podémoslo introducir porque como non ten un día determinado ou unha hora determinada para facelo, podemos metelo como recordatorio ou como tarefa. Vamos a tarefas e vamos a introducilo como tarefas. Estas son as que creara antes. Vou a eliminar esta que teño aquí, aqueles en outro tutorial mando a papeleira. Xa creáramos unha entrega tarefa de tratamento. Bueno, vamos a volver a facelo aquí, así que a eliminar. Recordade tamén, podemos crear distintas listas de tareas. Ahora estou con tareas de instituto, pero se vimos aquí, escollemos a lista personal, vale? Bueno, lista de instituto. E a nova tarefa é, pois eso, tarefa informática
E agora, para dar un poquinho máis de información, podo decir cando remata. Sí, cando remata, cando é a fecha límite de entrega. Pois dixen que era o 16. O 16, bueno, domingo non. O luns 17, fecha límite de entrega. E aquí podemos dar máis información. Traballo, informática básica. Vale. Ahora, esta tarefa sempre nos vai aparecer aquí, sempre que teñamos marcado tareas. Se o desmarco desaparece, se o marco aí me aparece. E mentras eu non a entregue, pimba, non mo tachan, non mo eliminan. En vez desto poderíamos poñer un recordatorio, ir a recordatorio. Vale, e agora damos de aquí a, vamos a ver, o inicio para entregar esta tarefa é o día 7. Pois poñemos aquí recordatorio. Recorda que inicio, entrega, tarefa, informática básica, límite 17 do 10. E digo todo o día para que me aparezca arriba. Se lle digo repetir, podo facer xa que este recordatorio me aparezca todos os días durante un período de tempo. Así, pero bueno, como o recordatorio vai saltando de un día a outro, tampouco sería necesario. Vou a crear e me aparece aí o recordatorio. Cando chegue o día 7, vamos, se pasamos a seguinte semana, xa, e aínda non entregamos a tarefa, isto me vai aparecer aquí arriba. O recordatorio sempre me vai aparecer no día no que estou, mentras non o rematemos, como xa sabemos. Bueno, e xa para rematar este vídeo tutorial, vamos a facer, vamos a poñer un examen. E, a ver, isto é un pouco absurdo. Isto sería un calendario que fago eu como profe, e vou sinalar a data dun examen. E entón, digo que o examen vou facer en decembro. O 12 o 14 de decembro, aquí, por exemplo, aquí. Examen tratamento. Entre de 19 a 21 horas, vamos a poñer 2 horas. De 19, aquí podría máis información, na aula tal, examen, traede USB, aula info 3, traede memoria USB. Vale, bueno, pois entón agora eu vou vos invitar ao examen. Quero que vos chegue un correo electrónico. Entón aquí teria que ir introducindo todos os vosos correos electrónicos. Se eu previamente creo un grupo de contactos con todos os vosos correos electrónicos, só teria que introducir o nome. Eu non teño ningún grupo creado, desgraciadamente, aquí. Pero se eu crease grupo tratamento, por exemplo, ahora, se introducise aquí o nome grupo tratamento, xa me metería todos os correos electrónicos de todos. Se non, o que teño que facer é meter a dirección de correo de cada un de vos, gmail.com. Vamos a supoñer que Alberto é un alumno. Doulle añadir. A partir de aí, teria que empezar a introducir todos os demais. Vale? Se teño un grupo, xa os digo, moito máis rápido e moito máis fácil. E agora dice aquí, mira, invitados, si 0, quizás 0, no 0, isto significa que ainda non me respondeu ningún. Despois veremos como responder a estas invitacións. Bueno, parei a grabación e o que fixen foi ir a crear grupos de correo
na conta de correo de Profe Alberto. Aquí en Profe Alberto, email, contactos, creei aquí un grupo, grupos, chamelle grupo clase e metín aí 4 correos. Son eu con 4 correos diferentes, pero bueno, digo que para probar nos sirve. Si para crear un grupo se vai a contactos, novo grupo e despois chamamos como que iramos e despois en ese novo grupo vamos engadindo os contactos que queiramos, vale? Si a un contacto creado, vamos a ver, si vamos a todos os contactos, un contacto creado, podemoslo editar e podemos introducirlo nun grupo, vale? Se un contacto creado, nos dá aquí a opción de cambiarlo de grupo, de meterlo en varios grupos, vale? En este caso meto en grupo de clase. Bueno, entón, unha vez que teño o grupo creado aquí, en vez de ir metendo os enderezos de correo de un en un, meto o nome do grupo, mira, xa me aparece grupo clase e xa me aparecen todos, vale? Entón agora o que estou dicindo a Calendar é que me envíe un correo a todos estes usuarios invitándoos a este evento, neste caso invitándoos ao examen de tratamento. Vamos a ver como chegaría o correo a cada un destes. Guardo e ahora dice enviar invitaciones. ¿Quieres enviar? Sí, enviar. Bueno, agora vamos a ver como reciben estes usuarios as invitacións. Bueno, vou ao meu correo, vamos a ver, aquí está esta invitación que recibín de Profe Alberto, entro aí, esta xa estaba, e agora o que teño que contestar, sí, quizás no. Pues vou decir que sí, que vou ao examen. Bueno, pues simplemente fago clic aquí no sí e xa está, gardouse a resposta. Ademais podo engadir unha nota, vou facer con outro, bueno, non, vou engadir unha nota aquí e digo, mira, vou eu e ademais vamos 6 máis que van a ser Loli, Pepi, Manoli e bueno, 6, onde vou? E Paco. A ver, enviar resposta. Dicen que vou eu máis 6 invitados. Ademais, outro, este tamén o recibiu. Vamos a ver, este, aquí estaba, vou contestar que non. Bueno, añado unha nota. Lamento, pero non podo. Vale, bueno, pues xa contestei con todos. Vamos a ver como reciben. Xa desconectei. A ver, teño que volver a conectar. Vou ao evento que era en decembro. Vamos a ver por isto por mes, así máis rápido. Era en decembro o examen, e este examen de tratamento. Pico aí, fago doble clic e aquí está, mira, Alberto ben Mallo tamén, xunto con 6 invitados. Alberto 4 vai con 2 invitados e Alberto 2 non vai, lamento porque non podo. Vedes? Bueno, pois hai probablemente máis cousas. A ver, este calendario, si tedes un teléfono móvil e utilizades este mesmo usuario como unha conta de usuario no teléfono móvil, teredes o calendar
no móvil sincronizado con este do ordenador. O sea que o mesmo que facemos no ordenador podémoslo facer tamén no móvil. Crear eventos, crear recordatorios, crear tarefas. Quédame unha cousa, demonio. Añadir unha notificación. Engadir notificacións. Que é isto? Isto é que me avise Google de que se vai a producir un evento determinado. Digo, antes de por medio do correo electrónico, mándame un día antes unha notificación. Vale? Mándame por correo electrónico un día antes unha notificación de que se vai a producir este evento. E podo añadir máis, dime, e bueno, e avísame tamén no programiña este, no ordenador, e tamén no teléfono móvil que está sincronizado, avísame con un par de horas de antelación. Podemos engadir moitas notificacións. Avísame dentro de 12 horas, de unha hora, de 2 días, vale? Entón, por medio do correo ou por medio dunha notificación. Unha notificación sería pois como un aviso dos que recibides no móvil de que vos acaba de entrar unha mensaxe, pim pim, cun sonidiño e unha mensaxe de texto. E aquí tamén aparecería unha notificación aquí de que se vai a producir un evento. Recordade, as notificacións son moi importantes. Vamos a probar con unha para ver o efecto. O que pasa que para eso, bueno, a ver, doulle a guardar esta. A ver, esta como vai a ser o 14 de decembro, non me avisará ata un día antes por medio do correo electrónico e o mismo día 14, 2 horas antes do evento, por medio dun toque aquí ou no teléfono. Voy a ver en este calendario de Profe Alberto, desmarco este, hoy, y en visión día. Vamos a ver, voy a hacer clic aquí. ¿Qué hora é agora? Son as 3 da tarde, as 14:58. Voy a poner aquí rápidamente un aviso, lo que sea, aviso cita. Bueno, y ahora edito o evento y digo que me faga unha notificación un minuto antes. Venga, agardo rápidamente. Quedan uns segundos para que as 14:59, como isto é un evento que se vai a realizar ás 15 horas e puxenlle que me avisase un minuto antes, ahora debería aparecer bueno, facer as cousas así de prisa e correndo nunca funciona. Vamos a ver hoxe. Ai, no, coño. A ver, puxen o Venres 7. Para. Eso que pasa. Hoxe é domingo 2. E agora xa vamos a facer aquí un evento, editar evento, ás 15:02. Notificación dentro de un minuto antes de que se produzca a hora do evento, avísame e vou poñer outra 2 minutos antes. Vale, venga, guarda. Evento sin título, a ver, aviso, notificación, guardar. Vamos a ver, son as 15:02, son as 15 horas, debería aparecernos ahora xa inmediatamente. Aí está, ¿oístes? E aí aparece. O problema disto é que creo que temos que ter o Google aberto, non o calendar, pero o Google aberto, porque se cerro, a ver, podemos esperar un minutiño máis. Vou a cerrar o navegador. Si cerramos o navegador, me parece que isto sale solo cando o navegador está aberto. Sin embargo, na tablet ou no teléfono móvil nos aparecería, porque sempre está activo o calendario. Son as 15:00, esperamos uns segundos hasta as 15:01. Vamos. Sí,
non sale. A ver se abro o navegador. Onde está aí anterior? Se abro o navegador, é posible que tampouco necesitarei o calendar aberto para o Gmail. Teño o calendar aberto. A ver, ahora xa se pasou de tempo. Non sei se me aparecerá. Bueno, non. Pero sabestes como funciona. No ordenador pasa eso, temos que telo aberto. Temos que ter o navegador aberto. Pero non así no teléfono móvil, recibiríamos a notificación igual. Podo facer. Non, mira, aí está. Bueno, pero esta xa foi, xa nos avisou xusto cando se produciu, non un minuto antes, son as 15:02 porque é agora o momento da cita. Bueno, en fin, xa vedes como funciona o tema das notificacións. Xa, eso, sabemos que bastante millor no móvil porque non, a ver, o móvil ten que estar encendido, pero non ten por que estar aberta a aplicación. Vale, ahora sí que creo que é suficiente, creo que non hai máis que facer para solo dicir o mellor, bueno, se queremos modificar un evento, só hai que entrar nel e despois darlle a editar e podemos modificar. Pero creo que non necesitamos moito máis con respecto ao calendario, vale? A practicar nada máis.